100 programas xa facéndolles compañía, estamos moi contentos o seu equipo do termómetro, por eso, Bernardo, que tiramos a casa pola ventá. Sí, ainda teñen uns minutiños para enviar esa fotografía vendo o termómetro, a cunca terana asegurada e se responden correctamente a pregunta. Ollo, unha estadía dunha noite para dúas persoas en Catoira, como se chama? Arpazul, o hotel. E almorzo incluído, veña, a sacar a foto. Planazo, aínda teñen uns minutiños para mandar esa foto dende a casa vendo o termómetro. Bueno, aquí xa me ven co ramo de flores que fixemos aí uns minutiños con Mari, xa lles dixemos que os tiñamos convidado ou convidada de luxo no termómetro para celebrar os 100 programas, e aquí temos xa David Zamor, benvido. Hola, que tal? Pois para ti este ramo, home, claro. En realidad sería eu que teria que traer. Gracias, Rocío, Pois por non, favor. este regaliño, guai, David, moitas grazas por vir. Tamén forma parte do... Dame dos bicos. Ten ansia, que son 100 programas. O padriño do Gloria, programa por número favor. 100. Opa. Guapa. David Zamor repartindo amor aquí Sempre. polo termómetro. Además, sabedes Que que me alegría. encantan os ramos de En flores. serio? O sea, son... É que antes dicíamos que sempre presta a recibir flores, ¿verdad? Que comentábamos, Gloria, que da igual a ocasión. Eu descubrí E regalas ahora... flores tamén? Sí, pero tamén me gusta que me regalen. O sea, hoxe acabas de facer moi feliz. Ai, que guai, Doblemente, ¿no? o sea, por estar aquí, de verdad, parabéns por estos Ten unha programas. cousiña que había anos que non te veía, que da a túa vida? Por nada. Super mal, tío, a verdad que non quería falar de eso. Mira, hoxe comezamos o programa que dicíamos maravilloso porque entrevistamos a unha muller polo tema do confinamento das galiñas. Primeira pregunta da reporteira, que tal estás, Lola? Resposta, fatal. Normal. Encántame a xente que responde tan sincera. Pero non é así. No, estou moi ben, moi contento e eso, descubrindo que me gustan os ramos de flores, por exemplo, que é unha alegría. Gran momento. Gran momento. E nada, co teatro que ti estiveches, Sí. bueno, das dúas. Ti non sei se viñeras tamén, non? No, ainda non, Que raro, que Mané non se perde No, pero unha, ¿eh? el ve outra historia que... Sí, fomos a outras Sí, historias. pero... Bueno, que non pares, claro, hai que lembrar... Non contamos aquí Hai que onde lembrar aos estuvemos. espectadores que David Zamor leva xirando xa uns meses por toda Galicia con ese espectáculo Go Home, moi recomendable, por certo, que estades que non parades aí enchendo teatros por E doquier. ademais, sendo 100 programas e sendo vos, vou dar unha exclusiva neste programa, que estamos moi contentos, que Josito acaba de ser nomeado para ser, pues, como mellor actor de os premios Max Nacional de En Teatro. serio? Sí, o sea que... Noraboa. Sí, estamos flipando, moi Bueno, que a verdade é que estades os dous maravillosos na Sí, bueno, obra. pero para nós isto que naceu así de, pues, dunha lideira miña que quería facer teatro e tal, e que ahora ver Josito que fai un traballazo espectacular e que este nomeado que a... Bueno, toda a lista é increíble, só ser estar aí. Que E nada, que guai. ninguén o sabía, pois ahora xa o sabe. Pois xa está, e exclusiva, exclusiva, noraboa, claro que sí. Tendes que ir a ver esta obra, que, por certo, claro, nesa obra deixades vos a almos dous, e ti especialmente, que non pasates que estar nunha forma física increíble para abordar esa personaxe que tes. E un pouco exixente, si que, de feito, algún día se plantexou de se facíamos dúas seguidas e dixo, se ven outros, si, se teño que ser eu, que dúas seguidas non Pido son un capaz. doble porque David Zamor non para. De feito, riámonos na redacción porque atopamos unhas imaxes que se fixeron virais dun entrenamento militar que deixo CrossFit á altura do Betún e dicíamos, bueno, pois David, mira, aí tes a esos militares, non sei de onde son, facendo un Estes son os de adestramento. Nigeria, creo, non? Creo Pode que ser. sí. Que fan, non, Bernardo, un adestramento extremo. Eu non sei se faz algo semellante, David, para afrontar Bueno, o home. Parecido, Que parecido. di, esta é Nigeria, pero nós tivemos un noso nacional, aquel que aparcou na farola. Sí. Acordades, no Día da Patria, o paraquedista que... Sí. Ai, o que quedou aí enganchado. Foi parecido. Pobre. Pero a bicicleta dá moita resistencia. Podes pousar os ramos, estás máis No, cómodo, gusta meterlo aquí. Aparte me sinto Miss Colombia. Bueno, como din ahora. Viste os concursos de Miss Universo últimamente? Bueno, Que non sei últimamente non, Cando pero... din o seu país berra moitísimo, non sei por que ahora din Miss Colombia! Pero e todos os países, non sei que necesidade. Bueno, pero que había... Por certo, estánme dicindo polo auricular, sentiña na casa, que quedan nos 3 minutos para saber
para onde vai hoxe a Cunca e o regalo de Bernardo, así que aínda tendes tempo para mandar a última fotiño xa. Despois, Bernardo, tens que pedir que cando desaunen no de Arpa Azul, que a Cunca do termómetro. Unha foto, para mostrar que para que den fe. Bueno, pois é unha maravilla, efectivamente, non ver a David aquí co ramo de flores, porque hai que regalar flores, hai que regalar alegría, amor, por celebrar a doquier. vida sempre. Bueno, ademais, Cada día. Que veñan. E ademais vou aproveitar, porque estamos tamén de 40 anos da Radio Galega, que eu teño que estar moi agradecido a Gloria, porque ela me levou ali no seu programa. Xa non te acordabas. Sí que me acordaba. Pues. De feito, é das poucas cousas que teño grabadas, aínda que teño CD. Pues sí. E que recordos ti desde David aí nese momento? Ti biches talento. Eu cada vez que abría a boca decía, a ver, si mañá vimos a traballar. En serio? Ahora, de non poder falar coa risa, o sea, un éxito absoluto. Un día marchábamos de vacacións e aparecinlle con chancletas, toalla, e o programa era 2 da mañá, o sea, era pola De 2 a 7 da mañá. 2 da mañá, me dices, hai que ir de vacacións. E a verdad que, bueno, reivindicar esa hora, que, bueno, pensando en ti e toda esta xente, nos amigo Isi, que están aí, que fai... Que Maravilloso. fan compañía a tantas persoas, Que eu descubrí un universo aí que moita xente... Porque eu cando andaba de noite, a verdad que non me acordaba moito onde estaba. No, claro, sí, no, normal. David, cala a boca, cambia de tema. Vamos a cambiar de tema. Pero é verdad que, bueno, foi unha época moi bonita. Eu agradeciño moitísimo a David. E que, de feito, pensando en ti, cada vez que fan un evento, congregan a moitísima xente, é dicir, que dá fe dos ointes que teñen por toda Agora tens Galicia. que facervos isto, o termómetro e live. En un pabellón. Un evento, non sei se igualaremos a concurrencia do Pensando en ti, porque é verdade que a radio fai compañía a moita xente. Moitísima xente. Non sabes a cantidad de xente que depende únicamente da radio para estar comunicada co mundo real, nada máis, durante a noite. No, e despois, e moita xente que, pues, no meu caso, que eu traballaba máis de noite antes nos bares. Sí, bueno, traballaba, xa un dicir. Bueno, que e cando volvías para casa, pues sí que é unha compañía. Claro, puñas a radio, sí, non? Sí, claro, e bueno. É gran canteira para moita xente. E vas aprendendo que a xente cando chama a radio de noite, hai un momento, verdade, en que olvídase que está falando na radio, como se non nos coitara ninguén, e dices tú, ai, por aí non siga, que non siga por aí. Contalo todo menos máis o que non teñen que contar. Esa masia que se forma sempre nas ondas. Estou nervioso. Estou nervioso, teño que interrumpirvos porque quero dar o agasallo xa. Veña, va. Con permiso, padriño. Todos atentos. Bueno, pois se te estás nervioso, imagina na unha casa. espectadora, no caso doxe, do programa doxe, do termómetro que enviou a seguinte foto. Vexan, chámase Pili e de Boqueixón. Ai, Pili. Mira, e cuadroulle susto con Gloria e co rótulo de que a Radio Galega cumpre 40 anos. Hola, Pili, moi boas. Hola, moi boas. Noraboa, tela Cunca asegurada, vale? Vale. E atenta, Gracias. porque podes gañar unha estadía dunha noite para ir acompañada en Arpa Azul, en Catoira, vale? Atenta a pregunta, Pili. Quen está hoxe de parabéns? Pensa ben a resposta, Pois hoxe de parabéns, a verdad que hai 2 programas. Está, en principio, o termómetro polos 100 programas e a Radio Galega polos 40 anos. Mallao, non puido ser mellor esa resposta. Marchas para Catoira, Pili. Moitos parabéns. Sí, señor. Queríamos entregar o premio, grazas a ti. Con quen vas ir? Gracias. Como? Con quen vas ir acompañada o premio? Levarei o marido. Merece, o non? Merece. Bueno. Pili, un bico enorme para Boqueixón. Pili, un biquillo grande. Moitos parabéns. Aquí maldades están surdindo no sofá. Que disfrutes, Pili, desa estadía. Grazas por estar aí vendo o termómetro. Grazas, David, por viros a compartir estos minutiños connosco para celebrar estos 100 programas. A vos, de verdad. Que nos sigamos vendo, David. Sí. Polos 200. Eso é. Quería dicir, temos que ir pensando no agasallo do 200, xa. Dille que eres un entrenador persoal, que non me creen. Home, xa se ve como está. E eu, ademais, pode ser, como levar 100 programas, eu peso 100 kilos, é 1 kilo por programa. Aí estamos. Temos que despedir, amigos. Vense ao Galicia Noticias. Muai, gracias por vernos, e san felices. Ata mañá.